Hai motivos para coñecer a campaña de abonados do Real Club Celta. E agora, hai moitos máis motivos para ser abonado. Aproveita a última oportunidade para abonarte sen cota de alta. Ademais, mantemos os prezos da tempada anterior sen ningún tipo de incremento. Creamos a categoría Miudiños. Os fillos dos nosos socios menores de 5 anos terán o seu abono gratuito, con número de socio para manter a antigüidade desde o primeiro día. O miudiño pódese facer en calquera momento da tempada e poderá asistir a todos os partidos excepto os días do club. Se estás pensando en formar parte da bancada de animación, temos á venda as últimas prazas. Este ano, tramitar o teu abono é aínda máis doado e cómodo. Evita colas e non perdas tempo. Poderás facerte socio ou renovar o teu abono en apenas uns clics desde a web haimotivos.rccelta.es. Se xa es abonado, ademais da web, podes renovar en calquera caixeiro da rede de A Banca antes do 31 de decembro, con tarxeta de calquera entidade ou con efectivo. É moi sinxelo. Enviaremos ao teu domicilio un recibo que contén o código de barras que deberás introducir no caixeiro. En apenas un minuto terás tramitada a renovación. Tanto se tramitas o abono online como nos caixeiros, recibirás no teu domicilio o pack de benvida, co teu carné e cun agasallo especial conmemorativo do 95 aniversario. E, se así o elixes, o vale de reserva da camiseta para recollela nas tendas oficiais do club. Falemos de descontos. Se tramitas o teu abono antes do 31 de decembro na web, nos caixeiros de A Banca ou na oficina de abonados, gozarás dun desconto do 5% no prezo do teu abono e non terás que retirar suplemento nos días do club. Lembra que sobre o prezo do teu abono podes conseguir o desconto adicional do 10% se compres algunhas destas condicións. És accionista do Real Club Celta, asistiches a 16 ou máis partidos o ano pasado, ou és beneficiario do desconto familiar. O desconto máximo que podes conseguir é do 15%. Queremos que os cartos non sexan un problema. Por iso, melloramos as condicións de financiamento. Podes dividir o importe do teu abono en cómodas cotas, desde unha cota mínima de 10 euros mes. Como ves, hai motivos para ser abonado do Real Club Celta. Descúbreos en detalle en haimotivos.rccelta.es.